O Concello de Pontevedra paraliza o proxecto de peonalización do barrio de Monte Porreiro. O goberno local cede ante as presións dos veciños contrarios a este proxecto. O Executivo pontevedrés comprométese agora a realizar outro tipo de intervencións na zona. Que tal? Boas noites. A nova tampouco convence aos veciños, xa que a pesar de estar en contra da peonalización, si estaban a favor de outras intervencións que tamén se paralizan. De seguido ampliamos antes titulares. O Concello de Pontevedra cualifica de fraude e trampa a proposta de vincular os terreos de Ence á Autoridade Portuaria de Marín. O goberno local considera que só se crearán expectativas absurdas. Rañeiros da Ría de Arousa defende a súa xestión dos bancos mariñeiros ante as críticas de 8 confradías. Advirten que a unión de todos os pósitos é a única forma de mellorar as zonas de libre marisqueo. A Xunta creará 2 prazas máis no centro ocupacional de Ámbar. A mellora conta cunha aportación dos 53.000 euros anuais. A Xunta tamén inicia os traballos de limpeza da necrópole megalítica dos Campiños de Rianxo. A actuación pretende mellorar as súas condicións de conservación e impedir o seu deterioro. O Club de Piragüismo Portonovo e a Confraría de San Roque recuperan a Festa da Empanada. Nesta terceira edición participarán 16 elaboracións de toda a costa galega. Comezamos actualizando os datos da COVID na nosa contorna. Uns datos que hoxe reflexan un aumento na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, rachando a boa evolución que se viña arrastrando dende hai días. Neste martes contabilízanse 3 positivos máis respecto a onte. En total, o número de casos activos sitúase nos 85. Tamén se contabiliza hoxe unha persoa ingresada máis. Deste xeito, son 8 as persoas hospitalizadas nesta área. Delas 2 continúan na unidade de cuidados intensivos do Montecelo. Nos datos por concellos, salienta o incremento en 2 casos de Pontevedra que hoxe pasa a ter 34. Pola contra, si continúa a baixa do volume de casos activos na área sanitaria de Santiago Barbanza. Hoxe sitúanse nos 139, 15 casos menos ca onte. A situación nos hospitais non variou respecto á xornada anterior. Hai un total de 10 pacientes ingresados, 8 en planta convencional e 2 na unidade de críticos. Por concellos tamén apenas hai cambios. Ribeira segue a ser o único concello da zona por riba dos 10 casos activos, manténdose nos 10 positivos igual ca onte. O resto de municipios continúan na franxa de 9 casos a 7 e 14 días, a excepción de Outes e Rianxo, onde seguen sen diagnosticarse casos a 7 e 14 días. A Xunta confía en que a Xustiza avale o novo protocolo do ocio nocturno, que contempla abrir ata as 4 da madrugada sempre cando se pida o certificado COVID. O goberno galego pedirá autorización ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia logo de que esta medida fose analizada hoxe polo Comité Clínico que asesora a Consellería de Sanidade. O acordo ao que chegou o Executivo de Feijóo cos representantes do sector contempla un nivel básico e outro cunha maior permisividade en horario e ocupación. Os locais que non exixan o certificado poderán abrir como ata agora ata as 3 cunha ocupación do 75% en exterior e do 50% en interior. Aqueles que se o pidan poderán pechar unha hora máis tarde cunha ocupación do 100% no exterior e do 75% no interior. A Xunta volve a intentar incluir no protocolo o certificado COVID logo de que o Tribunal Supremo avalase esa medida en determinadas situacións. Despois tamén de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia rexeitase esa medida no pasado mes de agosto. Como adiantábamos ao comezo das novas, o Concello de Pontevedra dá marcha atrás e aparca o proxecto de peonalización do barrio de Monte Porreiro. O goberno local recúa ante a presión veciñal. A última protesta contraria a esa medida tivo lugar hai tan só uns días reunindo a dúcias de persoas. Os veciños mantiveron o pulso e fixeron reaccionar ao Concello. O goberno local garda nun caixón o proxecto de peonalización do barrio de Monte Porreiro. O Executivo atende as demandas veciñais que se amosaban contrarias á supresión do tráfico. Parece que ahora mesmo non é unha prioridade no barrio de Monte Porreiro, ou algunhas entidades do barrio manifestan que isto non é unha prioridade, e dende o noso punto de vista, pois non hai maior problema. Seguiremos traballando no barrio de Monte Porreiro, están, como os anunciei outro día, obras de sostenimento do espazo público en marcha e seguiremos traballando con elas. O concelleiro argumenta que ese proxecto respondía ás demandas dos propios colectivos da zona que advertían, por exemplo, de problemas relacionados coa seguridade viaria, en especial na contorna da Rúa Alemaña e na Rúa Suecia. Estaba identificado que hai un problema de seguranza viaria tamén nesa zona, pois referido sobre todo aos nenos e as nenas que acoden á escola
ali na Rúa Suecia, que teñen que pasar por esta zona. Eso foi comunicado, e por eso sabemos que o problema existe, porque foi comunicado pola Asociación de Veciños, pola comunidade escolar, polas persoas que traballaban no camiño escolar. Co proxecto paralizado, Demetrio Gómez compromete outro tipo de intervencións que dean resposta a outras necesidades da zona. Os veciños de Monteporreiro teñen necesidades de sostenimento de espazo público e os veciños do resto dos barrios tamén. Por lo tanto, iremos actuando, os veciños e as veciñas, iremos actuando en todos eses barrios. Hai tamén esta outra necesidade que identificamos cando estudamos ali os servizos da Rúa Cambria, tamén porque así non lo fixeron saber os veciños e as veciñas da Rúa Cambria. Foron os primeiros que nos dixeron que aquí temos este problema. Pero lonxe de acougar os ánimos, o anuncio feito esta mañá polo Concello xera malestar entre a veciñanza. O presidente da Asociación de Veciños o Mirador lembra que eles opoñense á peonalización da Rúa Alemaña, pero lamenta que se paralicen tamén outras actuacións que se contemplaban tamén nese plan. Dende a plataforma veciñal Monteporreiro quere avanzar, tamén contraria á peonalización, din recibir con tristeza a decisión polo retraso que sufrirá agora a chegada do modelo Pontevedra ao barrio. Agardan, din, conversas productivas co Concello das que saian melloras pro barrio e os seus veciños. Fraude e trampa. Así cualifica o Concello de Pontevedra a proposta de vincular os terreos de Ence á Autoridade Portuaria de Marín. O goberno local entende que con esta proposta o único que se fai é crear expectativas absurdas. Pola súa banda, os populares de Pontevedra celebran a nova postura da Xunta. Falan dunha solución que podería solventar as dúbidas xurídicas e permitir que a pasteira permaneza en Lourizán. O Concello de Pontevedra non acaba de ver a proposta da Xunta e dos traballadores de que os terreos de Ence pasen a estar vinculados á Autoridade Portuaria de Marín. O goberno local tacha esta solución de trampa e fraude. César Mosquera cree que non é máis que un intento por tentar saltar a sentenza que lle pon data de caducidade a Ence en Lourizán, unha vía que, por certo, xa se contemplara no 2005. É un intento claro de saltarse unha sentenza. Non hai por onde collelo. Eso é evidente que non tería moito menos percorrido do que tivo no ano 2005. Xa non vale, como se facía aí 40 anos, pois hai unha sentencia que manda a derribar un edificio e di, non, cambio o plan e xa está legal, non hace nada. Iso acabouse. Derribo se quere, porque a sentencia di que o derriba, despois xa veremos. Lamenta tamén Mosquera que lanzando este tipo de ideas o único que se consegue, dixo, é xerar expectativas absurdas. É crear unhas expectativas absurdas, é marear a xente sin ningún visos de que vaya a ter nada. O sea, isto poden modificar a lei, poden fazer o que se queira, é evidente que Ence non pode estar aí, é evidente que a única salida é buscar unha ubicación alternativa, e se non, pois, bueno, se non é buscar un trato de favor por vía fraudulenta que non ten ninguén. Non opina o mesmo o líder dos populares pontevedreses. Rafa Domínguez cree que esta vía é unha solución político-xurídica que permitiría manter a pasteira no seu actual emprazamento e salvar os postos de traballo. Esta medida podría servir para que la fábrica pueda mantener su actividad y, sobre todo, serviría para que tantas y tantas familias pudiesen mantener su empleo, incluso teniendo la sentencia en contra sobre la prórroga de Ence. Nos parece que puede ser una buena solución jurídica para mantener los puestos de trabajo y entendemos que es la única solución viable en este momento. E confía en que o informe do Consello Consultivo que vai remitir a Xunta esta proposta abra unha vía de esperanza. Mosquera, pola súa banda, considera que a resolución do Consello Consultivo será un ditame esotérico porque, entendo o nacionalista, estaríaselle pedindo ao Goberno Central que busque unha vía prevaricadora para manter a Ence en Lourizán. Mais alá do encaxe legal de Ence, esta mañá tamén se falou en Pontevedra da tensión que se vive na cidade a conto do futuro da pasteira. Os populares piden rebaixar a tensión, en especial ao alcalde Lores. O Executivo, pola súa banda, carga contra o PP e os traballadores que participan nas protestas de maior tensión. Le pido a todo el mundo que rebaje la tensión. Por un lado, a los trabajadores, pero por otro lado también quiero llamar la atención a Lores y exigirle el respeto que se merecen esas familias. Llamar a los trabajadores en Ceborroca no ayuda a relajar la tensión. Pois supoño que as hostias que tuvo ponte levar Lores deben tensionar moito. Hai que ter unha jeta como un zapato. Hai que ter unha cara dura, non? Ou ir a jalear os que o fixeron. Polo que sei tamén que si... Mira, eu digo, é un problema histórico,
que é fácil de ver nas hemerotecas, cal era unha das digamos, actuacións típicas da Ence Borroca, ou da Cale Borroca, cal era? Reventar os pregóns, non? Era ou non era? Rañeiros da Ría de Arousa defende a súa xestión dos bancos marisqueiros ante as críticas recibidas por 8 confrarías da zona. Dende a agrupación indican que o mal estado dos bancos débese a causas naturais e piden máis colaboración ás outras confrarías. O pasado domingo, 8 confrarías da Ría de Arousa reuníronse para mostrar o seu malestar coa xestión de Rañeiros da Ría. Entre as súas preocupacións, sinalaban que os bancos marisqueiros atópanse en mal estado. Unha razón que, segundo Rañeiros, débese a causas naturais. Nós non podemos intervir no que é a naturaleza, non cabe dúda. Eu entendo que eles pidan que se regenere, que se are, todo eso costa diñeiro. Eso vai levarlle tempo á asociación, porque hai xente que paga 1% e hai xente que exime esa responsabilidade de pagar 1%. O pago dese 1% é unha das medidas que propuxo Rañeiros para poder xestionar de mellor maneira os bancos marisqueiros e vixialos, pero segundo indican, algúns mariñeiros exímense dese pago. O ano pasado creo que fomos 2 vixiantes que pudemos ter a máis unha asistencia técnica. Este ano aínda non sabemos os que nos van a conceder. Creo que o primeiro ano tuveramos 4 vixiantes, nos cales estuvemos 1 mes e medio, porque non había diñeiro para soportar ese custo. Fixos o traballo da maior maneira posible, pero é que se non colaboramos con ese pequeno porcentaje do 1% ca asociación, mal vamos a ir. Dende Rañeiros tamén defenden que sexan eles os que xestionen os bancos e non a Consellería. Que o pidan, pero nós creemos que debemos de ser nós, pero sempre en colaboración coa Administración para levar a cabo o traballo dos mariñeiros que sexa rentable, que non vayan ao mar a pasear. A pesar das críticas, dende Rañeiros valoran positivamente a súa xestión nestes anos. Eu valoro a positiva no aspecto do traballo que fixemos nos bancos, é dicir, aínda hai 15 días fixemos unha regeneración no Boído con uns arados, é un aporte de 1 millón de xapónicas subvencionados a través da Consellería, pero o diñeiro teno que adentar a asociación, e outros arados que se fixeron no seu día. Poden dicir que son a destempo ou fora de época, ou que se traballou fora de época, non o sei. Cada un pode ter a súa opinión, pero o traballo que están facendo desde a asociación, os cofradías que están, non é con ánimo de joder a nadie, senón con mirando sempre de mellorarlle o traballo á xente. A asociación pide colaboración ao resto de confrarías para que entre todos poidan xestionar e vixiar mellor os bancos marisqueiros. Advirten que as solucións só pasan pola unión e que separar o libre marisqueo sería deixar sen traballo a moitos mariñeiros. Máis novas, a Garda Civil de Boiro iniciou unha investigación a 3 veciños da localidade como presuntos autores dun roubo de ferramentas nunha vivenda da Pobra por valor dos 300 euros. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, a investigación iniciouse o pasado mes de xullo, unha vez que se tivo coñecemento do roubo a través da denuncia presentada no cuartel pola propia vítima. Tras pescudas realizadas, os axentes lograron identificar os presuntos responsables e recuperar as ferramentas, que foran vendidas nun establecemento comercial de compra-venda en Ribeira. E a última hora da tarde de onte rexistrábase un incendio nun edificio inacabado en Cabo de Cruz, na zona de Baliño, no vial de acceso ao colexio de Santa María do Castro. Ao parecer o lume orixinouse nunha zona na que se acumulaban uns palés e lixo. Os danos causados non foron importantes. A fumareda que saía do inmoble alertou os veciños que avisaron rapidamente a policía local. Ata o lugar do suceso achegáronse efectivos do Parque Comarcal de Bombeiros que foron os encargados da extinción do lume. Non houbo que lamentar danos persoais. O inmoble afectado non está habilitado, pero descoñécese se podería estar sendo empregado por persoas sen fogar para pasar a noite. Non é a primeira vez que os equipos de emerxencias teñen que acudir ao inmoble por feitos similares. Facemos un alto no camiño e a continuación regresamos con máis novas. Entre elas, o regreso tamén da Festa da Empanada a Portonovo. Ata agora. Continuamos nas novas do día. A Xunta de Galicia creará 2 prazas máis no centro ocupacional de Ámbar cunha aportación duns 53.000 euros anuais. Así anunciou esta mañá a conselleira de Política Social Fabiola García durante unha visita realizada á sede desta entidade en Ribeira. A visita da titular de Política Social á sede de Ámbar era un compromiso adquirido dende hai tempo coa entidade, dedicada a atención a persoas con diversidade funcional no Barbanza, pero que ata o de agora non puidera materializarse, debido primeiro á irrupción da pandemia e posteriormente á propia axenda da conselleira. Desde Ámbar, pois, solo agradecerlle que sempre que necesitamos é unha persona moi cercana, que o é,
que o seu departamento sempre nos acolle e sempre nos dá resposta sempre que necesitamos botar man deles, e que cando é necesario pois solucionar algún problema, eles están aí para sempre botarnos unha man. Fabiola García aproveitou a visita para anunciar o incremento en 2 prazas máis no centro ocupacional, cunha achega por parte da Xunta de 53.000 euros anuais. 2 plazas, en total son 56 plazas públicas no centro ocupacional, máis as 13 plazas públicas que temos no centro de día desta entidade. Son máis de 600.000 euros os que achega anualmente a Xunta de Galicia para soster o funcionamento, pero tamén o coidado e a atención a todas as persoas con discapacidade. Durante a visita polas instalacións, a titular de Política Social tivo tempo de coñecer parte do traballo que se realiza no centro, nos diversos talleres e actividades que ten en marcha a entidade, poñendo en valor o seu traballo nos máis de 40 anos de historia da asociación, para mellorar a calidade de vida das persoas con discapacidade e tamén das súas familias, o que lle valeu para recibir un premio ao Desenvolvemento 2021, que concede a Gader, dependente da Consellería de Medio Rural. En nome do Goberno galego quero felicitar a Ámbar polo recente premio, o Premio de Desenvolvemento Rural que lle deu a Gader. É un premio moi merecido, eso valora o incansable traballo de día tras día, pois apoiando e coidando ás persoas con discapacidade. A titular de Política Social aproveitou a súa visita a Ribeira para falar do proxecto da nova residencia de maiores de ámbito comarcal que será construída na localidade, nas instalacións da antiga discoteca Gesta Curva en Palmeira. Fabiola García sinalou que a Xunta e o Concello traballan agora nos trámites necesarios para a cesión da parcela. Pois en estes momentos estamos traballando xunto co Concello de Ribeira nos trámites que son necesarios de cada accesión da parcela á Xunta de Galicia. Será a propia Xunta de Galicia a que construya íntegramente toda a residencia, a que equipe e a que a poña en funcionamento. Van a ser 10 millóns de euros que se van a invertir en esta curva procedentes dos fondos europeos para crear aproximadamente 100 plazas públicas na residencia. Segundo ela, será unha residencia de ámbito comarcal e será o quilómetro cero do modelo sociosanitario do futuro en Galicia. Esta residencia desta curva será de ámbito comarcal, será o quilómetro cero do novo modelo residencial de Galicia, porque xa vai a contemplar pois todos os avances nos que estamos traballando neste novo modelo sociosanitario, que son máis habitacións individuais e máis amplias, incorporar toda a coordinación do tecido social e do tecido sanitario e que funcionen axeitadamente en esta residencia. Esta foi unha das leccións que aprendemos en esta pandemia, que é necesaria unha maior coordinación de ambos tecidos e, por outro lado, continuar incorporando distintas melloras estruturais e arquitectónicas. A residencia desta curva ten unha ubicación ideal, está ao carón do mar e tamén ten boas conexións pola autovía do Barbanza e estou convencida que lle vai a prestar un gran servicio a todas as persoas maiores da comarca. Fabiola García referiuse tamén a outros proxectos no ámbito sociosanitario que poderían verse prexudicados por esta actuación, como poden ser a residencia prevista para Boiro ou o centro de día de Rianxo. Segundo ela, dende a Xunta non se descarta contemplar tamén estes dous proxectos. En ningún momento vamos a descartar continuar colaborando con todos os concellos da comarca se desexan pois poñer en funcionamento ou crear unha nova infraestructura para darlle un servicio aos maiores. Con respecto ao centro de día de Rianxo, falei aínda hai poucas semanas co alcalde de Rianxo, prestamos a nosa colaboración por parte da Xunta de Galicia para o equipamento e para todo pois o que necesite para poñer en marcha ese centro, pero estou convencida que será o propio alcalde de Rianxo o que moi pronto pois nos dirá que quere facer ou que desexa facer con ese pazo do Rianxiño. O tráfico regresou hoxe á rúa Cebispo Lago de Vilagarcía. As obras da rúa que pasan xusto por diante da praza de Abastos, Alexandre Bóveda, obrigaron a buscar rutas alternativas. A solución temporal que atoparon no Concello é a volta do tráfico á rúa Cebispo Lago para que o Goberno local ten en marcha un proxecto de peonalización. O paso de vehículos nesta vía manteránse até que rematen as obras en Alexandre Bóveda en principio no Nadal. A partir dese momento, Arcebispo Lago quedará de novo pechado ao tráfico e Alexandre Bóveda servirá de vía de entrada e saída. As obras na contorna do mercado, por certo, contemplan melloras nas beiras rúas e tamén un reforzo da seguridade viaria. Uns traballos que, segundo indican dende Rabella, apenas afectarán a actividade dos vendedores ambulantes, porque o proxecto irá executando por treitos. Estas obras supoñen un investimento de máis de 70.000 euros.
En Vilanova, unanimidade no pleno para solicitarlle a Portos de Galicia a desafectación de terreos para uso municipal. En concreto, a petición céntrase nos parques próximos á Pasarela e a contorna do IES a Basella. Estes espazos xa teñen de feito usos municipais. O punto saiu adiante por unanimidade. Na sesión, por certo, os socialistas acabaron votando a favor dunha proposta do PP para que a Deputación execute o vial a Baión. O PSOE levou a pleno a súa propia moción sobre o tema e logo de certos momentos de tensións. A petición demandada ao organismo provincial que execute o proxecto de xeito inmediato. Estes dous asuntos foron abordados onte a noite no pleno. Durán confía en que a petición que agora se lle vai enviar a Portos teña resposta positiva. Todas las zonas, donde para cada vez que queremos hacer algo, cada vez que queremos hacer un espectáculo, nos cobran, eso que pasa a ser municipal y que, bueno, es un tema que pasa en otros ayuntamientos. Recordáis la polémica de la calzada en Cambados. Pues para evitar ese tipo de situaciones, nosotros lo que estamos en este momento es reivindicando que se nos ceda todo. Se aprobó ayer la solicitud y ahora está en manos de Puertos y de la Xunta contestarnos, esperemos que de forma favorable, a la cesión de todos estos terrenos al Concello. Tamén en Sanxenxo aprobouse no último pleno solidarizarse coa Illa da Palma. O Concello doará €1 por cada un dos habitantes cos que conta Sanxenxo. Deste xeito, o municipio destinará €17.810 aos afectados polo volcán. Dende o goberno local sinalan que ante esta desgraza, os veciños de Sanxenxo volven a mostrar o seu carácter solidario como xa fixeron en outras ocasións. Os cartos irán destinados aos máis afectados de dúas vilas, Los Llanos de Aridane e El Paso. A Xunta de Galicia vende iniciar os traballos de limpeza da necrópole megalítica dos Campiños, na parroquia rianxeira de Leiro. A actuación céntrase en 2 das 6 mámoas deste asentamento co fin de mellorar as súas condicións de conservación e impedir que o deterioro afecte os restos arqueolóxicos. De paso, tamén se repararán os danos causados polo incendio de 2019 e facilitaránse tamén a súa visita e divulgación. Os traballos prolongaránse por un período de 2 meses. A necrópole dos Campiños conta coa condición de ben catalogado do patrimonio cultural. A denominación de orixe Rías Baixas recibe a visita de 12 compradores de Europa Central e Oriental. Un total de 26 adegas participan estes días nunha misión comercial. Os 12 compradores proveñen de Hungría, Polonia e a República Checa. As reunións de traballo terán lugar nun hotel de Vigo e calcúlase que se celebrarán máis de 300 encontros profesionais. O obxectivo é dar a coñecer os viños da denominación de orixe e que os caldos continúen aumentando a súa presenza nos países de todo o continente. Mais actualidade, o Club de Piragüismo Portonovo e a Confraría de San Roque recuperan a festa da empanada mariñeira. Nesta terceira edición poderán desgustarse 16 receitas diferentes de empanada das 3 provincias galegas con costa. O evento celebrarase a vindeira fin de semana na lonxa de Portonovo, cumprindo con todas as normas sanitarias. Despois dun ano de ausencia, o Club de Piragüismo Portonovo e a Confraría de San Roque recuperan a Festa da Empanada Mariñeira, un evento que nesta terceira edición contará con 16 elaboracións diferentes deste produto para degustar. Por primeiro ano estarán representadas as variedades das 3 provincias galegas con costa. Sería empanada de xouvas de Portonovo, empanada de millo de berberechos de Carril, empanada de polvo de hueu, xarda de Portonovo, raya de Portonovo, empanada de navalla da Ría de Pontevedra, empanada de choco de Redondela, empanada de congrio de Portonovo, empanada de vieiras de Cambados, empanada de anguía de Arcade, empanada de algas de Cangas, empanada de zamburiña de Cambados, empanada de produtos do mar de Muros. Ademais, vamos a ter empanada de bonito de Burela, empanada de mexillón de Galicia e empanada de peixes para da Guardia. Os organizadores destacan que a empanada é un produto típico das vilas mariñeiras. O obxectivo desta festa é poñer en valor os alimentos do mar. As federacións de cofradías están todas implicadas neste evento e desde as cofradías dun lado máis do outro vannos aportando esas empanadas feitas con produtos deles e con produtos mariñeiros e con produtos de primeira man, produtos que están ao noso alcance en calquera das plazas de Galicia. A Festa da Empanada conta co apoio da Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra, o Concello e Pesca de Rías. Dende a Administración local destacan a aposta do Club de Piragüismo por fomentar os produtos locais e por desestacionalizar o turismo. Quero agradecer personalmente ao Clube de Piragüismo por facer este tipo de eventos e intentar desestacionalizar un pouquiño que é o turismo no verano, que xa sabemos aquí que en Sanxenxo se multiplica sempre por 2 ou por 3, entonces este tipo de eventos axudan tamén ao negocio, ao comercio local a que unha vez que se fai unha festa deste tipo tamén que consuman nos negocios de aquí da zona.
A festa terá lugar durante a fin de semana na lonxa de Portonovo. O horario será o sábado de 1 a 9:30 da tarde e o domingo de 12 do mediodía a 8:30 da tarde. A festa contará con todas as medidas sanitarias adaptándose aos protocolos da Consellería. Chega a Pontevedra a primeira edición de Guerrilla. Trátase dun programa cultural que encherá a cidade de artistas referentes da cultura máis comprometida e social. No cartel atopamos a Marwan, Leo Bassi ou a banda estadounidense The Las Internationale. A programación mestura música, teatro e faladoiros. Nestas charlas que van ter lugar no Pazo de Mugartegui converterase sobre a resistencia dos galegos na Segunda Guerra Mundial, a loita antifranquista en Pontevedra ou a poesía como motor do cambio. O resto de propostas van ter lugar no Teatro Principal. A programación estenderase ao longo dos días 7, 8 e 9 de outubro. Non é un programa máis, non é un programa máis de cultura, non é un programa máis con uns contidos pois máis ou menos acaídos, sino que busca busca remover, busca que o público non saia indiferente deses espectáculos. Por eso se chama guerrilla, porque é unha guerrilla interna, externa e pois co mundo, con todo o que nos rodea. Son, como digo, dous grandes obxectivos. Por unha banda, traer o mellor das accións culturais que hai en este momento por aí que teñan que ver con aspectos reivindicativos, con aspectos combativos, e por outra banda, que o público non quede indiferente, non sexa indiferente. E tamén en Pontevedra volve a feira Etiqueta Negra. Despois de 2 anos de agarda, obrigada por mor da pandemia, o evento regresará á cidade no vindeiro mes de decembro. Segundo indican dende a Consellería de Promoción Económica, esta quinta edición busca, por unha banda, apoiar e axudar os profesionais do sector a relanzar os seus negocios nestes momentos tan complicados. Pola outra, continuar a difundir a excelencia dos produtos gourmet e delicatessen galegos. Etiqueta Negra 2021 terá lugar no recinto feiral os días 10, 11 e 12 de decembro. A improvisación libre e a música experimental de vanguarda foron os grandes protagonistas do solo de violonchelo de Macarena Montesinos hoxe en Vilagarcía. A artista levou ata a Praza de Galicia Libre unha actuación programada no marco dunha nova acción do programa da Deputación de Pontevedra Violencia Cero. Na acción musical, a artista xogou con diferentes sonoridades e efectos en directo. Mesturou na súa actuación a música experimental de vanguarda co clásico de violonchelo nunha emotiva peza inspirada na súa avoa, en particular en todas as mulleres en xeral. A actuación foi seguida en directo por decenas de viandantes que ao mediodía paseaban pola céntrica praza de Vilagarcía. Ata aquí as novas do día deste martes 28 de setembro. A información continúa na nosa páxina web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis novas. Ata logo.